entre Alba Méndez e máis eu. Este é un libro no que queríamos non achegarnos á figura de Rosalía, que eso xa o fixo moita xente, sino achegar a Rosalía a nos mesmos. E queríamos utilizar a Rosalía para pronunciarnos nós. E saiu isto. E pouco máis. Entón, vou vos ler este texto que di: figuro na irreverencia da dor, pronúnciome cun leve xesto da man erguida, dona dos meus propios pasos, que miña santasa. Non é divina a vontade do baile, articulada sobre as dedas ensaia erguidas sobre o xeonllo, que nin naceu da lama nin foxe dela, pois as muiñeiras revirandeiras e punteados calman os males dos máis ousados e erguen envexas dos renegados.